Aberto o prazo para a preinscrición na Escola Municipal de Teatro de Ribeira, o proxecto continuará un ano máis e desta vez haberá unha categoría xuvenil para nenos de 13 a 17 anos. A Escola Municipal de Teatro de Ribeira abre o prazo de preinscrición para o curso 2024-2025. Está destinado a cativos de entre 7 e 12 anos e, como novidade este ano, haberá unha categoría xuvenil para os mozos de 13 a 17. Cada grupo disporá de 20 prazas e para inscribirse terán preferencia os alumnos que xa o cursaran o ano pasado. En total vanse ofertar 40 prazas, 20 prazas para cada unha das categorías participantes. Sí que é certo que van a ter preferencia aqueles alumnos que estiveron matriculados no curso pasado e por elo pois vai haber dúas convocatorias, non? O primeiro prazo vai a ser dende o 12 ata o 23 de agosto. E unha vez rematado este primeiro prazo, pois comezaremos co segundo prazo para a nova inscripción que vai a ter lugar dende o 26 de agosto ata o 5 de setembro. O custo da matrícula será de case 128 euros para todo o curso. Esta iniciativa forma parte das medidas do Concello de Ribeira para fomentar a creatividade na xuventude. Esta actividade teatral, pois, como xa dixen, persegue, non, entre outros obxectivos, fomentar e potenciar a creatividade, favorecer a convivencia e a socialización tamén, non? E estimular o interese pola nosa lingua, pola nosa cultura, sendo unha oportunidade idónea para espertar pois, nos máis cativos e tamén na mocidade as súas aptitudes artísticas, creativas e sociais, conseguindo coa educación teatral pois unha maior capacidade de comunicación que sei de boa man que en Ribeira hai moito artista solto, así que non teño máis que animarvos a que vos anotedes, a que probedes, e senón sempre se pode dar para atrás, non? Se vedes que non encaixa, que non vos gusta. Dende a organización animan, sobre todo aos mozos e mozas en idade do grupo xuvenil, a inscribirse ao curso. Sei que o grupo infantil non vai a ter problemas, porque non os ten nunca. E o grupo infantil sí que ten algo máis de problema de cubrir o cupo. Entonces, vouvos a decir que non veñades, o sea, que veñades, que eu sei que vos pode parecer o teatro, que o vedes como algo pasado e algo como que bueno. Entonces, asegurovos que o grupo xuvenil, que é algo que eu teño moitas ganas de completar, porque a xuventude ten unha enerxía moi particular. Entonces, asegurovos que os temas que vamos a tratar no grupo e as obras que vamos a facer son obras de temas que vos atañen, que vos cousas que son para a vosa idade. Que non é algo, non vos preocupedes, non ides a facer nada que non vos guste ou